Moitísimas grazas, Takahiro Nakaba, embaixador de Xapón en España, pregoeiro desta 57 edición da Feira do Cocido de Lalín. Que emocionante escoitar todo este pregón, que emocionante escoitar as palabras en galego. E tamén queda isto no aire, Pepe Crespo, que hai que facer un cocido en Xapón, o allá, manter o formato de levar a todos os comentadores e comentadoras e, por suposto, a presentadora, que xa de todos os anos, sí ou non? Como decía o noso pregoeiro, que empece a festa. E de que maneira empeza? Damos un fortísimo aplauso que vai empezar o desfile. E se escoitamos e afilamos os nosos oídos, están desfilando xa, amigas e amigos, o que é o anuncio antesala dos entroidos de Galicia que hoxe desfilan por este kilómetro cero, esta gran avenida de Lalín. Os Dezas de Moneixas son un dos grupos tradicionais galegos máis importantes e que máis pegada deixaron dentro da música tradicional galega. Durante o pasado século XX quedaron rexistradas nunhas cintas unha especie de correspondencia sonora que mantiñan coas súas familias que estaban emigradas noutros países, en Venezuela, na Argentina. Aquí os temos no ano 1933, actuaron xa na festa do San Froilán en Lugo e hoxe manteñen a tradición. Veciños e veciñas de Lalín que conforman esta gran asociación cultural. Fortísimo aplauso para recibir os primeiros, os que empezan con este desfile, os Dezas de Moneixas. Aquí os temos traendo os nosos sons, a nosa tradición. Que vivan os Dezas de Moneixas, forte aplauso para eles. Están desfilando os Dezas de Moneixas, unha agrupación que deixou tanta pegada como deixa no Cocido de Lalín. Se nos outros anos era o Porquiño Queitano, Manuel do Valo tráenos hoxe a Porquiña Lalaína. Bueno, Porquiña por dicir algo, porque isto xa está ben criada. Lalaína é unha porquiña da raza Duroc, que creemos que é familia de Queitano, filla ou sobrinha, eso me dixeron. É sobrinha, xa se me invitaba, amiga, a Queitano. Lalaína, unha porquiña que percorre as rúas de Lalín e que hoxe non podía faltar neste desfile de 57 Feira do Cocido. O símbolo máis fotografoado. Teríalle que preguntar a Manuel do Valo que foi de Queitano, pero claro, dame medo a resposta, porque Queitano estaba de mover. Aí está avanzando a Lalaína. Non me digades que non é bonita. E detrás da nosa Lalaína está de los vendo xa. Son os cabezudos do noso laxeiro. Dicíamos antes que hoxe celebramos o día do nacemento de Laxeiro, que se non me equivoco foi aló polo 1908. Aquí vemos os seus cabezudos feitos por Luchi, todo un emblema tamén, el Lalín, no Deza. Damos un fortísimo aplauso
os cabezudos de laxeiro que nunca faltan na feira do cocido, e aquí os temos representados pola veciñanza de Lalín. E vemos que chegan garbosos en os seus cabalos un entroido que nos emociona. Os xenerais do Ulla, que vos vou decir eu que nacín a beira do Ulla e fun tantos anos en comparsas. Isto é, amigas, amigos, tradición, é cultura, é herdanza e é emocionante que se manteña xeración tras xeración. Non deixamos que se perdan os nosos entroidos tan singulares, tan diversos, tan diferentes. Están repartindo, o alcalde de Bocaixón está repartindo filloas neste escenario porque o día 9 de marzo imos todos a Lestedo a celebrar esa feira da filloa que está irmandada coa feira do cocido de Lalín. Así que xa saben, 9 de marzo, todos a Lestedo a disfrutar destas magníficas filloas que estamos vendo aquí de mans do seu alcalde, do alcalde de Bocaixón. Están degustando xa aquí e agora vemos a unha representación dos xenerais da Ulla que van a dar o que se chama o atranque, que é decirse, pois cobras uns aos outros retándose. Así que, xenerais, cando que irades? Hola. Bos días aos presentes e tamén as autoridades. Vimos do Val da Ulla e somos os generales. Traemos unha tradición de tempos ancestrales, única en Galicia na época dos carnavales. Con escarnio e con retranca medimos as nosas forzas, acompañados de moita xente que forman as nosas tropas. Hoxe vimos a Lalín a facer unha actuación e a comer un bo cocido, como manda a tradición. Aquí vos vai un exemplo do noso enfrontamento, que o público disfrute e que marche ben contento. Detentei xenerala, como chegaches a esta terra? Estás moi perdida aquí na capital do Deza. Invita a unha señora alcalde, pois a unha irmandade entre o cocido e a filloa. Esto é Galicia calidade. Neso tes moita razón, non che vou a discutir, pero isto xa foi conquistado polo que tes diante de ti. Eso hai que velo, eu non che teño medo. Para algo son a generala máis temida del Estedo. O son coñecido como Tran de Boqueixón. E o que se meta comigo ten que ter moitos collóns. O can que moito ladra acaba quedando rouco. Xa verás como rematas ti de aquí adentro dun pouco. Aquí hoxe vai se liar como non estes calada. E vai volver pa Lestedo con caras caralladas. Ten cuidado, general, non sexas tan atrevido, que vas ir para casa co caballo enrojecido. Será mellor ir marchando e poñéndolles tu fin. A ver se invita ao cocido o alcalde de Lalín. Ti tes moita cara, estás feito un bolambón. Se non invito de Lalín, que invito de Bocaixón. E se non queren invitar, que vayan a tomar viento, que metan os cartos no cu e que volvan po ayuntamiento.
Voltamos a nosa terra con algo de morriña, pero non queremos partir sen decirvos unha cousiña. Non hai cocido sen... Non hai cocido sen filloas, nen filloas sen cocido, nin entroido como o galego, mundialmente coñecido. Viva a festa da filloa, viva o cocido de Lalín, viva o xeneral do Ulla, viva o que estades aquí. Atención, señor, digan todos conmigo una sola voz. Viva o excelentísimo señor Takahiro Nakamae, como embaixador extraordinario de Xapón en España e pregoeiro da 57 Feira dos Cocidos de Lalín. Viva la gente su mayor aprecio. Señores y señores, digan todos conmigo una sola voz. Vivan todas as autoridades aquí presentes e os seus acompañantes. ¡Viva! Viva la gente que nos acompaña, mira y rodea. ¡Viva! Viva la gente de su mayor aprecio. ¡Viva! Vuelvo y repito, viva a Feira do Cocido de Lalín como festa de interés turístico internacional. Viva la gente que nos acompaña, mira y rodea. ¡Viva! Viva la gente de nuestro mayor aprecio. Os xenerais da Ulla, imos lle dar un viva a eles, señoras e señores, que vivan os xenerais da Ulla! Damos un fortísimo aplauso, que se manteña o noso entroido, a nosa tradición xenerala, grazas por estar hoxe con nós, traéndonos unha tradición tan bonita, tan propia dos concellos que está na beira do río Ulla. O día 9 de marzo estaremos en Lestedo disfrutando de vos e da filloa de Lestedo. Moitísimas grazas, forte aplauso para eles. E agora marchanse os cabalos queren, senón van desfilando por a avenida e agora sí, amigas e amigos, que chega a primeira das carrozas feita polos veciños, as veciñas de Lalín, a carroza que abre este desfile e é a do Concello de Lalín, a carroza chamada de Don Cocho. Vémola chegar, vemos que está entrando aquí neste kilómetro cero da Vila Rodeza de Lalín, a carroza de Don Cocho, que ven a ser unha adaptación das aldeas de Nadal, esa maravillosa aldea que se monta en Lalín a finais de novembro e que se recolle xustamente cando empeza o mes do cocido. Todo isto que vemos aquí é obra tamén de Luchi. Encima da carroza, rapaces e rapazas que van facendo pois todo o que lle pide Don Cocho. Don Cocho que manda é un home un pouco mandón, un cocho un pouco mandón, e eles van limpando e van facendo, ves como lle manda, que apure. Estánse dando presa porque Don Cocho é un home moi exixente, bueno, é un porco moi exixente. Levanlle a prensa, teñen unha horta que regan, fixáremos en detalle como está todo adaptado encima desta gabarra, o chan de moqueta, as casiñas de madeira, as luces acedidas. Non lle falta detalle a esta primeira carroza de Don Cocho. Teñen unha cabaceira para guardar o grao, teñen o galiñeiro das galiñas, e estos nenos e nenas van limpando todo o que Don Cocho lle pide. Don Cocho alimentase ben, Facéndese moito caso, tendes que desobedecer un pouco ou non? Claro, tanto
tanto mandar. Luchi consta de que estiveron traballando desde fai máis dun mes todas as noites montando esta carroza que ten... Que está facendo? Ai, Dios mío. Isto é unha idea. Temos por aquí ao conselleiro de Sanidade, non sei se a valida, pero é unha idea. Para o nariz, non sei. Estáis mandando que limpen máis. Fixadevos, eu de verdade quero que me fixedes no gran traballo que hai encima desta carroza, e non só iso, a representación, o traballo de todos estes mediños mediñas en aprender todo o que teñen que facer. Non están poñendo música, imos escoitados. Imos a dar unhas palmas, veña, para animalos. Están disfrutando un pouco mentras Don Cocho se meteu na casa. Podedes darlle un escobazo, podedes darlle un escobazo nas costas, que se meta para dentro outra vez. Mira, ahora, dadle un escobazo. Agora sí, damos un fortísimo aplauso a estas nenos e nenas. Saudades a todos, a todas, damos un fortísimo aplauso a Don Cocho. Moitísimas grazas por participar, por abrir este desfile de carrozas. É a carroza do Concello, non opta a premio, pero é unha maravilla. É unha maravilla. Moitísimas gracias, nenas, nenos, por tanto traballo e tan ben feito. Forte aplauso para eles. As aldeas de Nadal aquí representadas nesta feira do cocido. E agora ven algo que me emociona moitísimo, moitísimo, porque é un grupo de danzas e gaitas Santiago Apóstol que veñen dende Pamplona. Están entrando aquí, non querían faltar. Pamplona, tan activos sempre, o lar galego de Pamplona, sempre con Galicia. E imos de dar un aplauso moi grande para recibiros. Grupo de danzas e gaitas Santiago Apóstol de Pamplona. Benvidos, benvidas á Feira do Cocido de Lalín. Un porco feito en madeira tallado por Manolo, o peregrino que está en tantos lugares de Galicia. Este é un dos peregrinos orixinais que foi donado para estar nesta Feira do Cocido. Aquí ven a carroza na que representan un labor, unha profesión como é a da Conxa. Benvidos, benvidas aos cabaleiros de Lalín. Que paren a carroza porque non queremos perder. Por favor, que alguén vai a coller as orellas, as cañitas, e por favor que alguén traia Sansón, que eu estou vendo aí arriba, as botellas de Sansón. Isto ten que ir acompañado. Eu non lle quito ollo. Amigas e amigos, aquí vemos o fuelle que lle dá aire ao carbón. Todo isto está funcionando. Cando saen os instrumentos, o ferro templado, van lle dando forma, van picando nel, están afiando as carañas, afiando todos os aperos. Teñen ali un forno
traballo funciona perfectamente, o chan é de terra, é de argila, é de lousa. Mirad esta gran carroza que non lle falta detalle, ten moitísimo traballo. Contábanme onte, cando fun a velos, que levan máis de 2 meses traballando nela todas as noites, sen parar. Mirade a moa, que é unha moa original, na que van afiando o fouciño. E digo que é unha moa original porque este tipo de moa fan falta 2 persoas para movela. Mirade como fixeron isto partindo de cero para poder darlle forma aos punteiros. O yunque, traballando no yunque. Manolo, traballando tamén, Manolo, gran artífice de todo isto. Teñen o arado, teñen a sachadeira. E é unha carroza que ten moitísimo mérito e eu sempre digo que todos os rapaces e rapazas deberán ir visitar estas carrozas que representan os nosos oficios tradicionais. Hai nada, hai poucos anos, isto estaba nas nosas casas, nos nosos fogares. Que vivan os cabaleiros de Lalín. Grazas por tan bo traballo, grazas de verdade, que non se perda a tradición, que vos facedes grande esta festa, esta feira. Mirade os laterais, son ferraduras feitas por eles para os seus cabalos. Mirade as balaustradas todas de forxa. Ten un traballo increíble. E detrás ven a mula para facer a venta de todos os instrumentos, de toda a ferramenta que eles foron facendo nesta carroza. Adiante esta mula que queremos vela, que forma parte da carroza dos Cabaleiros de Lalín, unha asociación que ten tantos anos e que despedimos cun fortísimo aplauso ante que o xurado estivera tomando nota deste traballo tan maravilloso. E xa os vemos, xa os escoitamos, xa os sentimos. Que colorido, que alegría nos traen. Que entroido, este antesala do entroido. Eles veñen desde Arcade. Non queren faltar nunca, están sempre aquí con nós. Amigas, amigos, soan os tambores para recibir a comparsa dos miúdos. Fuerte aplauso.
detrás. Tantas horas, tantos días para facer estos traxes, estos disfraces, bueno, son moito máis que iso, pero sobre todo canto traballo para ensaiar a tanta xente que forma parte desta comparsa facendo os mesmos bailes, os mesmos movimentos, cantas horas empregadas. Moitísimas grazas, comparsos miúdos de Arcade, moitísimas grazas. Auténtico. Ven a Guardia Real do Vaticano cos seus uniformes, os que fomos algunha vez ali ao Vaticano sabemos que visten así. Javier, onde está Javier? Aí está Javier, o seu compañeiro. Damos un fortísimo aplauso. Eles colleron. Vou contar a historia, Javier, vou contar a historia. O coche que levan realmente era de color amarillo. Prestaronllo para o día de hoxe. Tiveron a sorte de que o dono do coche marchou para Alemania e pintaronlle de blanco. Así que non sei se levaría unha sorpresa. Aquí ven o Papa, aunque lle deseamos ademais desde aquí toda a enerxía do mundo para que se repoña pronto. Levan as bandeiras oficiais do Vaticano, nas portas tamén o escudo do Vaticano. Vai nos dando a bendición, que boa falta nos fai a todos tamén. Pero eso ademais bota auga bendita, fantástico. E detrás leva un séquito de religiosos e religiosas. Dalle sin medo, ti dalle, bueno, tampouco, o sea, dalle pola parte de alá tamén. Non, que me lavo a cara. Bueno, eu teño xa, como se chamaba, non sei cantos anos de indulxencia, vos teño seu. E van tamén dando a comunión para que queira comulgar, pódese comulgar. Pero eu hai moito que non comulgo, non sei se... Non me pasa mal ningún. Veña, va. A cuestión é que se pega. Todos sabemos que isto... Bueno, pois eu xa fixen o día, vin á festa, comulguei. Ahora xa só me queda comer. Señor Papa, todo ben? A seguinte de carroza que entre en concurso, que é o Papa Móvil, vemos que está... Bueno, traen de todo, traen os candelabros, traen as lanzas, os escudos, a moqueta, o uniforme do Papa, o rosario que ben vistoso, ben grande, e este coche que é o anillo tamén. Moitísimas grazas, de verdade, veciños e veciñas de Lalín, unidos polas carrozas e por esta feira do cocido. Despedímonos cun fortísimo aplauso ao Papa Móvil. E entra outra das comparsas que sempre están, sempre nos animan, sempre nos alegran. Son numerosísimos. Atiremos desfilando.
E como sempre traen a unha raíña encima desta carroza. Amigas e amigos de Lalín, damos un fortísimo aplauso a Cor Café. Forte aplauso. Vemos o traballo que hai encima desta outra comparsa, este columpio no que vai a raíña desta comparsa Cor Café. Creo que están agardando pola música, verdade? Que algo pasou por aí coa música. A gasolina, se xa o dicía eu, pero mellor que vos pasara aquí. Isto arreglase pronto, estañe botando un pouco de gasolina ou do que sexa e arrancamos a carroza de novo. Como decimos nós, son cosas del directo, acabouse a gasolina. Arrancou de novo. porque es unha auténtica maravilla. O sábado día un vermú das señoritas aquí en Lalín. Hai que vir a disfrutar. ¡Qué maravilla! ¡Ole!
colorido con tanto traballo e anunciándonos tamén que sábado que ven hai que vir ao Bermúdez, señoritas, que é unha festaza aquí en Lalín. Estamos pedindo palmas, ¿a que sí? Palmas, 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 vamos la liga arriba. Esas palmas que se escoiten. Vimos animar esta feira do cocido, que estamos no mellor lugar do mundo, en la Liga. Moitísimas grazas, Corre Café. Canto facendo a entrada a comparsa Os Remolóns. Mirade que maravilla. Ese carrusel funcionando, non sei como son capaces de facer todo isto. Non remolque tirado por un coche, facer todo isto maravilla. Fixámonos nos traxes que leva, feitos por eles. Cantos meses de traballo. Benvidas, benvidos, os Remolóns. Sube las manos, que te quiero ver bailando, te quiero ver bailando. Sube las manos, que te quiero ver, que te quiero ver, que te quiero ver. Como una gran fiesta, donde no cabe la tristeza.
emocionante ver como os máis pequenos e pequenas xa se suman tamén o Entroido, os Remolóns. Moitísimas grazas. Grazas por estar sempre, grazas polo vosso traballo. Señoras, señores do xurado, atención porque chega outra das carrozas que nunca falta nesta feira do cocido. A carroza do grupo de baile A Carballeira de Cercio. O cocido impresiona. E este título ten moito que ver co que leva aquí arriba. Ides quedar realmente impresionados con todo o traballo que hai nesta carroza. Empezamos mirando todos os carteles do cocido de David rodeando a carroza, empezando polo primeiro, pola primeira feira, a partir de Axeiro. Estiveron desde setembro botando a andar todas estas máquinas que non funcionaban e están imprimindo. É unha imprenta que ten máis de 70 anos. Hai que poñer letras unha por unha para facer as planchas, metelas nesta impresora, nesta máquina que vai imprimindo. Teñen tamén unha impresión feita para o embaixador de Xapón en xaponés. Levan a máquina que imprime, levan unha para facer tarxetas de visita. Está Manolo Camino, tantos anos traballando na imprenta. Quero que miredes como Manolo corta e separa os papéis. Hai que facer unha cátedra para saber facer isto, Manolo. Mirade, como él está traballando, botando os papeles, estamos guillotinando na parte traseira. Realmente o que teñen encima desta carroza é historia desta profesión, historia. Teñen unha imprenta tal como era, co corrector, co impresión, co caixista, co taladradora, co manipulado que fai Manolo, a plegadora, a guillotina. Realmente Carballeira de Cercio, San Branco Pilato,
todos que levan a cabeza. Hai moitísimo traballo, moitísimos ensaios, moitos meses dedicados para desfilar, para facer mellor este entroido, unha festividade que tanto gozamos os galegos e as galegas. Numerosísima esta comparsa que veremos desfilar nos entroidos de Galicia, os da Caña. Arriba as palmas alí, imos animar esta comparsa, vamos! Os da Caña, estánnos pedindo palmas. Teño que decir que a zona máis animada teño por aquí, por aquí, que máis palmas nos fan. Arriba, arriba as palmas, vamos! Disfrutemos desta gran festa con esta maravillosa comparsa. O xurado ten que tomar nota de todo, ten que deliberar. Estáse chegando xa. Mentres a comparsa os da Caña enchen de cor, de alegría e da felicidade que nos fai falta neste día da Feira do Cocido de Lalín. Os da Caña nunca fallan, todos os anos aquí con nós. Cada ano supéranse tamén con estas vestimentas que traen tan elaboradas, tan traballadas, tantas horas invertidas para facer grande este entroido. Moitísimas grazas. Queren sumar xa o entroido como debe ser, a tradición, o herdo, pasando de xeración en xeración. Comandando esta cooperativa de votos, e volvo a insistir, os presidentes das cooperativas, das asociacións, que mérito teñen, porque son os que dan forza, os que unen, os que lle dan pulo ás asociacións e están sempre diante sen decaer. Amigas e amigos, recibimos un fortísimo aplauso a carroza que pecha este desfile a la cooperativa de votos. Fuerte aplauso para ellos. Admiremos o gran traballo que hai aquí encima, por favor. O campo no tempo, echamos así esta carroza. Vemos en primeiro lugar un fondo feito encima desta barra. A ver se alguén llevou a tomar esas galletas. Oye, me dá unha luna, pero non abandonada. Vemos a artesa, vemos o banco, vemos como se facía antes, tecendo o pé da lareira con lume, gracias, Pepe. O pote de comida, os chouritos afumándose. Mirade a corte das vacas. E tiñamos a corte dos animais que nos daban calor. Fixáramos no chan. Todos os chans son diferentes para cada oficio. Temos o carro das vacas con a sachadoira encima.
auténtica e que funciona, que a puxeron a funcionar. Fixadevos, afiando a gadaña, unha sachadoira máis moderna detrás. Isto é historia, a nosa historia. E podemos apreciar como foron cambiando os tempos en tan pouquiño tempo, en poucas décadas. Pasamos de ter os animais na casa a chegar ao mítico Barreiros, que marcou un antes e un despois no agro, no campo. O Barreiro que está impecable, que sigue funcionando. Bravo, Cooperativa de Votos. Estamos vendo como era antes o campo e como co paso de tempo se foi modernizando. Foron chegando os tractores. Había un tractor na parroquia e iba facendo traballos por todas as casas que necesitaban facer traballos no agro. E vemos xa a oficina cos ordenadores modernos facendo proxectos, mirando. Hombre, que viva Japón, están dicindo aquí arriba. Que viva a carroza da Cooperativa de Votos. Aquí vemos o futuro, están facendo proxectos os rapaces. E cal é o proxecto? O tractor do futuro, que xa está funcionando. A oruga teledirixida, a control remoto, non fai falta que ninguén a vaya pilotando. Este non é un prototipo, isto xa está funcionando en Galicia, nas nosas carreteras, limpando os manches das carreteras, limpando as fincas. O futuro, Cooperativa de Votos, que grandísimo traballo. E para pechar, vemos xa estas máquinas que son uns gigantes do noso agro. ¡Qué maravilla! A Cooperativa de Votos, cantos meses traballando. Fortísimo aplauso para eles. ¡Qué difícil o ten o xurado! ¡Qué difícil! O xurado está deliberando xa porque pecha este desfile da 57 feira do Cocido de Lalín. A comparsa Luces de Tomiño, que están sempre con nós tamén, e que mirade que traballazo hai. Buenas tardes, Lalín. Somos a comparsa Luces de Tomiño. Vamos a ver ese fuerte aplauso. But I'm stronger than I ever was before. All the
e pechando este desfile da feira do cocido de Lalín, pero non perdades o que ven agora, que isto non remata. Mirade que espectáculo. Recalco a importancia do traballo, do feito a man, as horas dedicadas, as horas roubadas, a vida dun, para dedicalas a facer estos espectaculares traxes. Luces de Tomiño desfilando, pechando este desfile da feira do cocido de Lalín, e nos agardando xa pois polo veredicto do xurado, que non sei se o temos. Hai veredicto. Bueno, como se isto fose un xuicio, o sea, non hai veredicto. Chegaron á conclusión de que engaña que... A ver, bom día. Luces de Tomiño, fortísimo aplauso para eles. Agora si me arrancou este trono. Moitísimas grazas, Tomiño, por estar aquí. Moito. E agora sí, amigas, amigos, atención, porque xa teño papel aquí coa deliberación do xurado, que me dixeron que realmente o tiveron moi difícil, moi axustado todo. Pero chega un momento